Buenas tardes otra vez, queridas compañeras, autoridades, patrocinadores, colaboradores, amigas e amigos. Chegamos ao final deste primeiro Congreso de Executivas de Galicia, non podo sentir outra cousa que orgullo e gratitude. Orgullo por todo lo que hemos vivido hoy e gratitud a todas as persoas e instituciones que han hecho posible que hoy estemos aquí celebrando el éxito dun proxecto que nació con ilusión e que ya es unha realidad inspiradora. Este congreso naceu coa vontade de crear un espazo de encontro, reflexión e impulso. Un espacio donde las mujeres líderes de Galicia pudimos compartir experiencias, conocimientos e tamén desafíos. Porque sabemos que cando as mulleres se unen, o progreso acelérase. E cando Galicia pone su talento al servicio de la igualdad, ganamos todas e todos. Hoxe falamos de liderado, innovación, sostenibilidade, conciliación e talento. Lo hicimos con voces diversas desde el mundo empresarial, las instituciones, la cultura y la sociedad civil. Gracias a todas las ponentes por inspirarnos con sus experiencias y por demostrar que el liderazgo femenino es un motor de cambio real. Expresar un agradecimiento muy especial a todas las autoridades que nos acompañaron desde el inicio del evento, algunas ya se han tenido que ir, otras llegaron después, y que nos han apoyado desde el primer momento en este proyecto. Gracias por vuestra presencia, por vuestra sensibilidad y por vuestro compromiso con la igualdad y con el papel de la mujer en la economía y la sociedad gallega. Tamén o noso máis sincero recoñecemento aos patrocinadores e colaboradores. Sin vuestro apoyo, este congreso y estos premios no serían posibles. Gracias por creer en este proyecto, por apostar por la visibilidad del talento femenino y por sumaros a esta causa que es de todas y todos. E, por suposto, grazas ao equipo organizador e ao personal técnico que con discreción, profesionalidade e moita paixón fixeron que todo funcionase á perfección. Gracias por cada detalle, por cada hora de trabajo e por vuestra entrega. Esta noite, ademais, tivemos o honor de celebrar os Premios Executivas de Galicia, un reconocimiento al esfuerzo, la excelencia y la trayectoria de mujeres y entidades que dejan huella. A todas as premiadas, Dora Casal y Mulleres de Seu, enhorabuena de corazón. Sodes exemplo e inspiración. Con vuestro trabajo abrís puertas e demostráis que el talento femenino gallego no tiene límites. Remata o noso primeiro congreso, pero o camiño continúa. Queda mucho por hacer y seguiremos trabajando para que la igualdad de oportunidades sea una realidad, para que haya más mujeres en puestos de decisión y para que la voz de las ejecutivas gallegas siga siendo cada vez más fuerte y respetada. Grazas a todas e todos os que participastes, as que compartisteis ideas, emocións e ilusións. Gracias por formar parte desta comunidade que hoy dá un paso adelante. Que esta despedida non sea un final, sino un nuevo comienzo sementando referentes. Porque o futuro de Galicia, estou convencida, tamén se escribe en feminino. Moitas gracias e ata a próxima edición. Y ahora le doy paso al delegado de Gobierno, Pedro Blanco. Presidenta de Executivas, resto de membros da Xunta Directiva, Directora Xeral, Vicepresidenta da Deputación, diputadas, socias, con resto de autoridades, amigos e amigas. Quen sementa a esperanza recolle futuro. E hoxe, vendo este salón ateigado de talento, ateigado de valentía e ateigado de compromiso de tantas mulleres galegas, estou absolutamente convencido de que vades polo bo camiño. Quero aproveitar para agradecer á presidenta de Paradores, a Raquel Sánchez, que estes días, por certo, nos visitou, pola súa colaboración e xenerosidade, por cedernos este espazo emblemático para celebrar hoxe este camiño. Un camiño que comenzou fai 15 anos, dunha organización que fixo visible o que era invisible, demostrando que cando as mulleres lideran, a sociedade enteira avanza. Cada unha de vós é unha semente de cambio, unha semente que conxuga a igualdade e esforzo, orgullo con determinación, e que confirma que esta terra está feita de mulleres dende o campo á empresa ou da ciencia, mulleres que empuxaron todas a Galicia ao lugar que hoxe está e que lle corresponde. Querida Presidenta, querida Carmen, Executivas de Galicia é un exemplo de traballo en rede, de compromiso colectivo, desas redes que se tecen con cuidado, con confianza e con moito afecto. Mulleres que se axudan, mulleres que se acompañan,
pero ademais mulleres que abren camiño ás demais. Estou seguro de que esta nova etapa que comezas estará chea de enerxía, chea de ambición e, a vos seguro, chea de logros. As mesmas que guiaron a Carla Reyes durante os últimos 12 anos á fronte desta institución e que impulsaron durante ese tempo un proxecto, pero tamén un legado para todas as empresarias. Grazas pola vosa colaboración. E sabémolo ben. Somos conscientes de que queda moito por facer. Quedan teitos de cristal que derrubar. Quedan estereotipos que romper. E, sobre todo, quedan moitos espacios que conquistar. Pero tamén sabemos que cada porta que se abre, decíano antes, non volve a pecharse. Porque os cambios aceleranse cando os facemos xuntos e xuntas. E esta é, desde logo, unha forza imparable. Dende o Goberno de España defendemos esta visión. Queremos unha sociedade onde a igualdade non sexa unha meta, senón unha realidade cotidiá. Queremos no feminismo como unha forma de entender o mundo, de vivir e de gobernar. Traballamos para non ver nunca máis nenas ni mulleres que teñan trabas por diante, que teñan barreiras ou que teñan medo. Queremos que teñan oportunidades, que teñan horizontes, que teñan referentes como as que hoxe estades aquí acompañándonos. E quero determe nunha idea fundamental. As mulleres xerades emprego, xerades riqueza e transformades a economía. As mulleres non só impulsades os cambios sociais, que tamén, senón que sodes o motor do progreso económico e, sobre todo, do benestar colectivo do noso país. España é xa un referente en Europa en canto a liderazgo femenino ao frente das empresas. Actualmente somos o país con maior porcentaxe de mulleres directivas en grandes empresas, superando xa o 40%. E, ademais, mulleres que construís a maioría dos empregos vinculados xa á ciencia e ás técnicas. Por iso queremos seguir sendo o voso mellor aliado, o mellor aliado das mulleres emprendedoras, das mulleres traballadoras e, sobre todo, das mulleres directivas. Queremos ser o mellor aliado das mulleres executivas. Por iso, vamos a apoiar todos aqueles soños que teñades e apostaremos polo desenvolvemento, pola innovación e, sobre todo, polo futuro de Galicia. Dicía Emilia Pardo Bazán, as mulleres sodes capaces de todo, mesmo de imposible. E tiña razón, tiña moita razón. Demostrárono as que abriron o camiño, cando aquilo non era moi fácil de facer. As que non se resignaron e converteron a súa rebeldía en avances en todos os eidos. Demostraron liderandos como Dora Casal, que no fixo da moda unha modernidade, unha arte de sustentabilidade e, sobre todo, da elegancia galega levada polo mundo. Pero tamén asociacións como a Mulleres de Seu, un grupo que encarna o poder transformador das mulleres do rural, o valor do tecido social, o valor da Real Galicia. Mulleres que confían nun esforzo que darán hoxe e que dará o froito mañán. Por iso, teño unha convicción. A convicción que, dentro da delegación do Goberno, defendemos. De aí, como xa che dixen, Carmen, a delegación do Goberno sempre terá as portas abertas para vós. As portas abertas ao diálogo, as portas abertas á colaboración, as portas abertas ao talento feminino que construe, paso a paso, unha sociedade moito máis xusta. Porque, se me permitides, ao final, trátase diso, de seguir sementando igualdade, de seguir sementando oportunidades e de seguir sementando esperanza. Porque, como dicía ao principio, quen sementa esperanza recolle futuro. E coa vosa forza e o voso compromiso, que ninguén o dubide. Ese futuro xa está aquí, xa está en marcha e ninguén o vai a deter. Moitas grazas.